Agora temos nos a Diego, compoñente do Ameba, e van a facerlles unhas cantas preguntas Elena, del terceiro D, Lucía, del terceiro D, e Verónica, de terceiro C. Este rapaz foi un exalumno daqui deste centro que hai uns cuantos anos veio a dar un concerto coa súa compañeira aquí abaixo no patio. E agora deixámosvos coa entrevista. Escoitarei o meu propio son. Bos días a todos e a todas. Estamos aquí, Lucía Montero, Elena Salgueiro e eu, Verónica Pereira, para entrevistar a Diego Bea, compoñente do dúo Ameba. Hola, Diego, que tal? Moi ben. Bueno, Diego, empezamos. Como se creou a Ameba? Pois a verdade é que eu e Eva nos coñecíamos dende pequenos de todo, sempre fomos amigos, pero da música foi por separado sempre. Ata que un día, pois, non sei se ainda estábamos aquí no Terra de Turonio, ou xa estábamos no bacharelato, e nos juntamos e tocamos unhas cancións e decidimos empezar a ensayar todas as semanas. E a partir de aí fomos crecendo pouco a pouco xuntos ata que empezamos a facer concertos, gravar vídeos e demais. Como vos xuntáchedes? Cando foi o momento no que decidichedes pensachedes que podía Foi funcionar? como sin pensalo nin sabelo, non? Un día que estábamos pois xuntos varios amigos e había unha guitarra por ali, eu collín a guitarra, ela empezou a cantar, pois digamos que foi aí o momento e a partir de aí decidimos empezar a quedar. E onde podemos encontrar información sobre o dúo? Pois, por suposto, en redes sociais, bueno, non demasiadas, en Facebook, temos a nosa páxina Ameba Dúo, que aí sempre poñemos todos os concertos, os vídeos que facemos, e despois os vídeos os subimos sempre a YouTube. Agora vos deixamos cun cover do dúo, interpretando o tema de Beautiful de Cristina Aguilera. Esperamos que vos guste. You and me, we made a vow, for better or for worse. I can't believe you let me down, but the proof is in the way it hurts. From all of them I have no doubt. Como podedes comprobar, este é un cover, pero feito por, de Sam Smith de I'm Not the Only One. I wish that could be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I'm know what I've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. You've been so unfaithful. No, sadly I know why. Your heart is unattainable, even though you don't share mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I'm know what I've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I know I'm not the only one. And I know, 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 I know I'm not the only one. A min gustoume moito. E hai algunha anécdota que nos queiras contar sobre este cover?
Pois sobre a canción en sí non demasiado, porque normalmente facemos cambios nas cancións para adaptalas ao formato do dúo, xa sea para tocar con guitarra ou con piano, pero este o fixemos bastante parecido ao original. Pero sí que esta grabación creo que foi a primeira que fixen eu na miña casa, porque todas as anteriores que fixemos pois fomos a un estudio profesional e demais, pero eu me empecé a meter no tema da grabación e foi o primeiro tema que gravamos na miña casa con vídeo ademais. As nosas fontes informáronos de que antes facías un programa aquí na radio chamado Metalmorfose e que che gustaba a música metal e incluso a tocabas. Que se debe este repentino cambio? Por que escollechedes ese tipo de música para Ameba? Eu sinceramente teño que decir que non me acordaba nin do nome do programa. Sí, o pasamos moi ben, a verdad, facendo estes programas aquí cos compañeiros. Eu empecé tocando música rock e metal, pero nunca fixen un cambio, non? Sempre mantiven esa rama, pois dedicándolle menos tempo ou que fora, pero bueno, que sigo tocando ese tipo de música. Con Ameba, pois tiramos por outro repertorio, porque bueno, a mí tamén me gusta. Nese momento, digamos que abrín o meu abanico, me empecé a meter pois máis na música para cantar en limpo, en formato acústico e demais. Aprendiches a tocar a guitarra e o piano no conservatorio ou pola túa conta? Tocas máis instrumentos? O piano aprendí máis tarde que a guitarra, e sí que fui ao conservatorio, de feito me atopei aquí con unha compañera, e a guitarra xa empezara antes, debía empezar sobre os 12-13 anos, creo que cando entrei aquí no Terra de Turonio. Sempre foi autodidacta. Despois tamén estive na Escola de Música Tradicional e Folk de Vigo, facendo violín tradicional e canto popular tamén e percusión do tipo da pandeireta, pandeiro e demais. E agora vamos a escoitar interpretado por Diego. O tema chamase Unreal Overflows e esperamos que o disfrutedes. Hit a wall. Right now I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
Costou vos moito tocar esta peza? Bueno, pois supoño que, como todas, non? Ao final tes que dedicarlle pois unha preparación previa individual e despois facer algún ensayo, sobre todo cando é para facer unha grabación en directo, con un vídeo que vai a quedar aí, que todo o mundo vai a ver. Se fose para un concerto quizás sería diferente, pero para aquí sí que... E tens que dedicarías moitas horas ao día ensaiando as cancións? O que son as cancións, non, quizáis o que faz diariamente é simplemente pois practicar, non, ensayar, estudiar o instrumento e despois sí que tes algún día de ensayo a semana, o normal pois é ter un día de ensayo e demais. Bueno, Diego, agora vamos preguntarte pola tua experiencia neste instituto. Tiveches algunha mala pasada con algún profesor? Tiñas un profe favorito? Isto é difícil de responder. Teño que admitir que malas pasadas nunca tiven con ningún mestre. Sí que, claro, a ver, somos alumnos e son profesores, non? Sempre hai algo aí como unha barreira, pero vamos, que fora do que é iso, a relación alumno-profesor, nunca nada. Mestre favorito, pois, na verdade que non podo nombrar a ningún. Me levaba ben con moitos, que a gran maioría. E se teño que decir algo, seguramente es esa por Nuria, porque ese viaxe que facemos en cuarto de ESO para despedir o instituto, xa o veredes, é inolvidable. Iso non se pode pagar con nada. E ti eras un alumno aplicado ou de estudiar non era moito teu? Era aplicado. Era, literalmente. Eu creo recordar que empecé en primeiro de ESO, viña de, bueno, pois de estudiar bastante en primaria, non? E aparte, meu irmán, que é 4 anos maior que a min, estivo antes no instituto, e el sí que era moi aplicado, sempre o foi, e o sigue sendo, e como que tiña iso detrás, e o meu apelido, pois, me levaba a que eu tiña que ser tamén un alumno exemplar, e estudiar sempre e tal. Empecé así, pero, bueno, pouco a pouco a cousa foi cambiando, xa chegando ao cuarto de ESO, pois, xa estudiaba menos, sempre aprobando, iso sí, e logo no bacharelato me din conta que había que volver a estudiar, que a nota importaba moito. Agora vamos a escoitar outra das interpretacións feitas por Ameba e un cover de Dangerous Woman de Ariana Grande. Tener permiso, mi mother says to test my limits. Cause it's my business, God is my witness, that where the finish. Don't need no older to keep control of this kind of moment. I'm looking louder, completely focused, my mind is open. Oh, that you guys can escape, oh my God, don't you stop, boy. Something about you makes me feel like you're dangerous, but man, something about you makes me wanna do things that I shouldn't. Something about nothing's proven, I'm bulletproof, by doing the way we're moving, like introducing nothing. I wanna save it for later, the taste of flavor, cause I'm a taker, cause I'm a giver, it's only nature, I live for danger. Oh, that you guys can escape, no my God, don't just stop, boy. Something about you makes me feel like you're dangerous, but man, something about you makes me wanna do things that I shouldn't. Something about I just wanna be like that, I just wanna need like that. You know how I'm feeling inside. I just wanna be like that, I guess something like that. You know how I'm feeling inside. Oh, yeah.
feeling inside. Always wanna be like that, like it's underneath like that. You know how I'm feeling inside. Oh, yeah. Para ir rematando, vamos preguntarche pola túa experiencia na radio. Hai algo que nos queras contar ou recomendar? Pois a verdade é que creo que non son a persoa indicada para recomendar, porque a miña experiencia foi bastante pouca. Xa polo que ves, estades facendo moito máis do que facíamos nós cando estábamos aquí facendo o programa. Non me lembro moi ben, pero creo que nin había pecera. Estábamos todos aquí, estábamos mandos e os micros todos xunto. Bueno, o que sí, pois quizáis nos dedicábamos a poñer músicas diferentes, non? Poñemos metal porque era o que nos gustaba no momento, pero o que sí que non facíamos era poñer a música que iba a poñer o resto da xente que pasara por aquí, para facer algo un poquinho máis interesante e diferente. Como xa sabrás, hoxe é o Día Mundial da Radio. Cando estabas neste instituto, fixechedes algún evento importante? Eu recordo que non participei nos eventos grandes do que era a radio do instituto, pero sí que lembro os meus compañeiros que incluso foron algunha excursión a outros lados, sobre todo co tema de Ponte nas Ondas. As veces que fixeches programas aquí, tiveches vergoña ou algo polo estilo? Creo que vergoña non tiñamos nin aquí nin outro lado, entón teño que dicir que non tiñamos vergoña. Bueno, é o momento da despedida. Moitas grazas por atendernos e dicirche que aquí no Iestera de Turonio somos moi fans do dúo Ameba e, por suposto, de ti. Feliz Día da Radio e grazas de novo. Moitísimas gracias e moitísimas gracias por convidarme. De nada. Are you down, did it down, did it down, did it down, down, down? Are you